Boas tardes, moitas gracias. No pasado pleno, a Alternativa Galega de Esquerda defendíamos unha interpelación relativa á perda de persoal sanitario que está a sufrir o noso sistema público de saúde. Repasando, debemos lembrar que o último proceso selectivo foi o de 2008-2009. Posteriormente, a Consellería prometeu realizar 4 procesos selectivos, 2 para persoal licenciado sanitario e 2 para o resto de persoal sanitario. Como xa comentei o día 13 nesta Cámara, tal promesa foi incumplida e só se convocou unha OPE para licenciados que dende entón que todavía está sin celebrar. Ademais, lembremos que esta OPE e as vindeiras, se a Consellería cumple as normas que ela mesma asinou, obedecerán a taxa de reposición do 10%. Lembramos entón que cada ano se destrúe no Servizo Galego de Saúde un 90% do emprego público vacante. Isto non só é desgraciado laboralmente falando, porque con case 300.000 galegas e galegos no paro non estamos para destruir emprego, pero que ademais é tremendamente devastador para os servizos que van perdendo persoal a medida que este se xubila, incidindo na atención prestada, tanto que hai servizos como o COF do Ventorrillo ou o consultorio médico de Salvaterra que están a pechar pola xubilación dos seus médicos que atendían porque non están a ser cobertos e sustituídos por novo persoal. Pois ben, ante isto, interpelamos para coñecer se a Consellería pensaba que se podía manter a calidade asistencial, o que a todas luces claramente é imposible. É imposible que unha enfermeira ou enfermeiro atende igual a 12 pacientes que a 20. É imposible dar a mesma atención cando peche un centro e os pacientes teñen que trasladarse a outro. É imposible que os médicos pasen igual as consultas se teñen que asumir novos grupos de compañeiros que se xubilan e non se cubren. Pois ante todo iso, a resposta que se nos deu era que valoraba moito o traballo do persoal sanitario e que houbera mellores nos indicadores de calidade. Claro que haxe os profesionais fan unha inxente labor. Claro que poden mellorar indicadores de calidade. Precisamente porque son iso, profesionais, e ademais son humanos, e ante os seus recortes fan todo o posible para que a atención non empeore. Como fan? Pois moitos saen tarde do seu posto de traballo, quedan sen descanso, apuran o máximo, sabendo que hai xente que leva horas agardando atención e poñéndose na súa pele. Pero son persoas e teñen un límite, e só hai 2 mans e as pernas non van a 100 por hora. E isto non é calidade asistencial. Porque por moito que lles gustase os profesionais, non poden, na maior parte dos casos, adicarlle aos doentes o tempo que necesitarían. Non teñen nin idea vostedes do que é irse a casa cabreado porque a pesares de case nin parar nin para ir ao baño, a pesares do dolor de riles, do dolor de costas, do dolor da alma, lembrase que se esqueceu facer algunha cousa no traballo. Pode ser algunha cousa que non pareza aparentemente importante, como pode ser levarlle un homiño que leva tirado nunha camilla 12 horas un vaso de auga. Non saben vostedes, non teñen nin idea do que é iso. Non saben o que é deitarse pensando que poderían haber feito máis cousas do que fixeron polos seus pacientes. Iso non é unha boa calidade asistencial, nin unhas boas condicións de traballo. E se melloran os obxectivos de calidade, claro que é polos profesionais, dende logo non é polo traballo da Consellería. Pero que ademais, por se xente non o sabe, hai melloras porque hai certos registros que son obrigatorios e que se cubren porque os servicios reciben unha avaliación dos mesmos. Os supervisores e xefes de servizos son presionados dende altas esferas para que cubran este tipo de registros e estes presionan a súa vez os traballadores. Pode ser importante, pero non debe primar sobre a atención ao paciente. Non se aumenta en ningún caso o persoal para que haya tempo para as dúas cousas. Por que tanta insistencia? Porque os incentivos de productividade de algunhas destas persoas dependen de que se cubran todos estes papéis, de que se cumplan os obxectivos de calidade, sexan os datos veraces ou non. Ao final, o que menos contan son os pacientes. Dígolles eu, se queren, que control de calidade poden seguir.
o aumento das queixas que está a sufrir o Servizo Galego de Saúde a través do Servizo de Atención ao Paciente, porque os profesionais, por moi bons profesionais que son, non teñen superpoderes para suplir o 90% do emprego que se destrúe en concepto de prazas vacantes. Tamén interpelábamos para coñecer cando tiñan pensado convocar as ofertas públicas de emprego pendientes. Ante isto, contestóusenos que se ia publicar a de licenciados no primeiro trimestre e que en 2013 se efectuaría a OPE de outras categorías asistenciais. Así en xeral. Xa está ben de marear. Nunca contesta con exactitude as preguntas que se lles fan, nin aquí, nin nas comisións, en ningún sitio. Nunca contesta. Levan 2 procesos selectivos de retraso, os que prometeron que non fixeron. Eu creo que xa está ben de andar co bueno, imos a ver, o mellor, se cadra. Estamos a falar, primeiro, da calidade na sanidade e, segundo, da vida das sanitarias e dos sanitarios. Vostedes creen que é ético prometer cousas que logo non van cumplir? O fan moitas veces. Eu non sei se o saben, pero as persoas precisan traballar para poder comer. E se vostedes din que vai haber un proceso selectivo, a xente os cree. Porque son vostedes o goberno, aínda que non hai ninguén do goberno aquí, siquera para escoitar esta moción. A xente fai proxectos de vida, invisten cartos en academias, empregan anos da súa vida en preparar as oposicións, e logo resulta que todo é mentira, que non hai oposición, que se teñen sorte os chaman para un emprego precario. Aguantan anos, moitos, máis dunha década, agardando ter unha praza con contratos precarios. E logo veñen a falarnos aquí como outro día de estabilidade laboral. Voulle contar a miña estabilidade laboral. Coido que non lles interesa, pero voulle comentar. En 7 anos de profesión, non fagan xestos. Estou no uso da palabra e podo dicir o que crea conveniente. En 7 anos de profesión, o contrato máis longo de duración determinada que eu asinei foi de 3 meses. 3 meses. Creen que así se dá realmente boa calidade asistencial? Agardo que despois a persoa que conteste no seu turno, porque a conselleira non está, non volte faltar ao respeto aos sanitarios e sanitarias con estas tonterías, falando de calidade, de estabilidade laboral, de excelencia. Porque xa non é que vivan vostedes en Galicia, no País das Maravillas, e que creen que somos pagos o demais. Así que miren, teñen hoxe a posibilidade de quedar ben cos profesionais, de quedar ben cos pacientes, de asumir a súa responsabilidade votando a favor desta moción. Que o Grupo Popular sexa responsable e vote a favor desta moción, porque penso que moitos saben que as cousas que estou a dicir son certas, esquezan os seus prejuizos e voten a favor da moción. E a solicitamos porque creemos que a fase de oposición do proceso selectivo xa convocado debe realizarse este semestre. Non se pode demorar máis. Leva aprobada dende setembro. Tiveron tempo abondo. Teñen todavía que anunciar reserva de plazas, facer a convocatoria, facer o examen. Non é de recibo alongar máis o proceso debido á súa inoperancia. Solicitamos tamén que se oferten o resto de categorías neste semestre. Non valen os vos propósitos, hai que poñelos xa no papel. E anunciar non é o mesmo que sacar unha oferta. Para iso hai que ter vontade. Solicitamos tamén que se elimine a agresiva taxa de reposición do 10%. Non imos fartar de dicirlles que a sanidade non se pode postrar baixo o xugo do mercado. Non é ético subir un orzamento sanitario á lógica do mercado. Están a xogar vostedes con vidas humanas e, por desgracia, a ausencia de persoal inflúe na vida e na morte dos pacientes. As persoas que poidan morrer non van revivir con ningunha medida que se poida tomar despois, así que sexan responsables co seu cargo e tomen medidas en función da saúde e non en función dos cartos, que para iso estamos a falar da sanidade pública e non da privada. Senón, tenemos que pensar que lles dá igual todo o que estamos a falar aquí, que lles dá igual a precariedade no ámbito sanitario, a precariedade laboral, que lles dá igual a precarización da asistencia sanitaria. Parece que desmantelar a sanidade pública lles gusta, e probablemente sexa así, porque serve para privatizar.
E porque o que importan así non son as persoas, así se destrúe a nosa sanidade, quitando o persoal. Deron vostedes coa chave que abre a porta. Como Alicia só teñen que encoller a sanidade, que descapitalizala, facela pequena, para que quepa pola porta da privatización. Se creen que estou trabucada, amósenmo, sexan valentes e voten a favor da moción, se que teñen o que hai que ter. Gracias, señora.